Eu voto CIGA, pero por qué? Que defende a sanidade pública e traballa para mellorala. Porque loita contra a precariedade e defende a estabilidade dos postos de traballo. Porque defende os servicios públicos e os dereitos laborais. Eu apoio a CIGA porque sinto que están aí cando os necesito. Porque é un sindicato que nunca se dobrega. Porque están na miña área e sempre ao noso lado. Porque representa un modelo sindical, plural, combativo e participativo. Porque loita contra o peche das plantas de hospitalización. Voto CIGA porque é un sindicato no que me sinto escoitada e no que participo nas decisións. Son tantas as desfeitas deste goberno, tantos os abusos, tantas as medidas irracionais que necesitamos moita forza para frealos e darlle a volta a esta situación. Eu estou con CIGA Saúde por a loita que fai das especialidades de enfermería e polo seu recoñecemento profesional. Eu apoio a CIGA Saúde porque defende a sanidade pública e loita para mellorala. Polo remate dos contratos por horas e por días. Porque defende aos traballadores e as traballadoras ante as agresións e recortes das políticas neoliberais. Porque sinto que teño o seu apoio cando necesito. Porque exixe a cobertura de todas as ausencias. Porque loita contra a precariedade e defende a estabilidade nos postos de traballo. Eu apoio a CIGA porque defende a sanidade pública. Porque é o sindicato que defende os intereses dos traballadores do meu país. Porque loita pola recuperación dos dereitos roubados. Porque loita contra a eliminación de postos de traballo. Porque ten en conta a miña opinión. Eu votarei a CIGA porque é quen mellor defende as condicións de traballo de quen desenvolvemos a nosa actividade na sanidade pública. Porque é o único sindicato que está con nós, tanto comigo como as miñas compañeiras, cando temos un problema. Porque é a garantía de defensa dos dereitos dos traballadores da sanidade pública. Votando a CIGA Saúde, a sanidade pública ten futuro. Votando CIGA Saúde, defendes unha sanidade pública e de calidade. Vota a CIGA Saúde. Vota a CIGA Saúde. O 6 de maio nos votamos CIGA Saúde. Eles e elas utilizan a forza para impor as súas políticas. Nos temos a razón para loitar contra elas. Para continuar coa defensa dos seus intereses e dos intereses xerais das persoas que vivimos na Galeza, o día 6 de maio vota CIGA Saúde. Por ti, por todos e todas. O 6 de maio, vota CIGA.